os de Barizo bailaban a muiñeira na area, pensando que o casco solo iba a valer unha chea. Eu son Teresa Reijía Pose, e son de Pontella, de cerca de Malpica. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. Cantábamos quitando a auga do pozo. Vos sabedes que son os monllos da cabana? Bueno, pois indo os monllos á cabana, á curtiña, como lle chamábamos nós, arrancar a palla do pelleiro para lle dar ás vacas, quitar a auga do pozo e a Dios gracias por ter un pozo, non había que ir á fonte. Todo a cousiña que había que facer da labranza. Ali chamalle o carnaval, o antroido, bueno, había, na miña aldea ten habido o xogo das vacas. Pois mira, o xogo das vacas, o que eu sepa facer, que naquele entonces facíase, bueno, eran persoas que o sabían facer ben, porque a parte deses anos pa aquí, moitos anos pa aquí, fixose en Seaia máis en Barizo, o xogo das vacas. Pois eran, por exemplo, puñían dous homes, puñían un xugo, puñíanos así unhas batas blancas, bueno, así como unhas momias, con que non se lle vira a cara, puñían o xugo e iban a arare, polas leiras. E despois iba outro señor somentando no trigo. Como é que somentaba o trigo? Pois ibas a trullare. E o gracioso de ir trullare era ir trullar as pernas á xente, non sabes? E o somentador, como somentaba serrín, era tamén de baterlle o serrín á xente para que escapase para aquí e para ali. Bueno, e se cadra no serrín iba unha presa de formigas. Non sei que por aí polo lombo abaixo. Pero os que somentaron o trigo non tiñan, doi igual que tuvera cura, como que non. Bateron o serrín igual ao cura. E dicía esa señora, ai, por eso, hai que ter algunha educación, hai que non sei que, non sei cuánto. E dixo o cura, o que non queira patadas, que non veña á feira das bestas. O cura tuvo que correr como a todo mundo. Se quixo, e se non, pois botaban o serrín polo lombo abaixo. Porque tratábase dunha carnavalada, tratábase dunha risa, pero ten habido comparsas moi bonitas, parecían moi a mí, pá. Pero eu, claro, eu esa aprendí esa de mensa, pero en Mensa Barizo houve máis, Eu recordo unha copla que lle sentía a mamá, pero a ver, eu canto esa miña maneira, que eu a tonada non sei, de feito que eu se cadre canto a salma dunha maneira e daqui a un pouco salma doutra. Hai algún homiño vello, non sabemos lo que quere, inda así andan as mozas que non lle chega a muller, gasta foco de metal, con pilas marca Tudor, a vida co vello pasa, Dios non la dea millor. Cando a muller se levanta, pensando que está na cama, encontrou diante da porta todo revolto na lama. A muller levou pa dentro, dalle de comer e come, e despois colle unha vara, malla nela canto pode. A muller dille aos veciños que non pode ser así, que non o quere na casa, que lle cheira a cabumina. Si me para dir as mozas, tratarei no ben tratado, pero se sigue na misma, a de andar todo rachado. Isto non aprendi de mamá, isto aprendi porque eu aprendi, porque me cadrou. O que anda por Pontella, trata de roubar ao rico, a señora Rafaela, a máis o señor Xacinto, e a Baristo do Monte, e o cabazo do Ramas, o que tal de xente rouba, vai pola caixa das almas. O que tal de xente rouba, vai pola caixa das almas. A ver, coplas que che había... Agora están-se-me acordando dúas coplas, que unha delas dicía: este mes que pasou de freveiro, tuvo sempre chovendo e nevando,
E despois tamén veu a zarrapa, pa aguantala custounos traballo. Pituco comía as chulas, porque lle sabían moito, de lores tiñas guardadas pa don Antonio do Porto. Eu, se sei algo de ti, pois vou para ese tema, se sei que tu veches unha moza e deixaches quedar, ou tu veches calquera pelea con alguén, ou eso, aí quero te fastidiar, non sabes? E daquela eu canto-che sobre eso. Ou canto-che ou digo-che. E ti tesmo que dicir a min. De feito, é como se fora... Non sei, como se fora unha regueife. Pouco máis ou menos. Agora non hai a subir polas casas, pero cando eu era nena, sí. E eu, de feito, tamén. A min, eu iba sola, non precisaba a nadie. E antes que non se vía nada, non había máis que corredores, alameiras, agora é unha delicia vivir neste mundo. Ordenaron direcorme e falalo na audentía, non lle gustaba facelo sin saber lo que valía. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la.